son Xarete, vou vos contar a historia de Cabensis. Cabensis era unha persoa moi rara. Un día, mentres dormía, saiulle un brazo novo. Cabensis asustouse moito, porque o brazo non lle deixaba facer nada. Non podía comer, non podía beber, non podía pasear e tampouco dormir. Un día atopouse no parque a un amigo seu que era médico. O seu amigo díxolle: ven ao meu hospital que che vou curar. Cabensis foi ao hospital do seu amigo. Ibanlle poñer unha inxección para que poderan quitar o brazo sin que lle doese. Pero Cabensis moveuse, entonces puxeronlle inxección ao brazo, que empezou a secar, hasta que por fin caeu. Cabensis non tivo que preocuparse máis polo brazo e viviu feliz para sempre. Adiós.